Que tal, saudos? Afunde un pesqueiro a 6 millas de Corrubedo. Trátase do Pegal con base en Ribeira. Os seus dous tripulantes puideron ser rescatados ilesos. Imos cos detalles xusto despois dos titulares. A subdelegada do Goberno na Coruña presidiu esta mañá en Rianxo canda o alcalde a reunión da Xunta Local de Seguridade. Nesa xuntanza analizáronse os datos relativos ás medidas de seguridade cidadá neste municipio e abordouse os dispositivos especiais de cara ao inicio da tempada de verán. Continúa a recollida de sinaturas do BNG para que Sanidade non leve este verán para Sanxenxo a ambulancia medicalizada do Hospital do Salnés. Os nacionalistas, xunto con persoal de emerxencias, estiveron hoxe buscando apoios en Caldas. Advirten que esa vila e a súa contorna veríanse gravemente afectadas por esta medida, que quedaría desprotexida, din, para atender situacións nas que o tempo pode ser vital. A Xunta actuará este ano en dous centros educativos de Vilanova. Trátase dos colexios plurilingüe de San Roque e o de Sestelo Baión. No primeiro, a intervención diríxese a dotar ese colexio dun novo comedor. No segundo, habilitarase un espazo multifuncional para usalo como patio e como zona para impartir educación física. Sanxenxo organiza a Lanzada na Historia. Trátase dun novo evento cultural que busca poñer en valor a tradición e rememorar parte da historia deste enclave. A proposta inclúe actividades de temática medieval, cun mercado, xogos populares ou representacións históricas. A cita vai ter lugar entre o 20 e o 22 de xuño. E hoxe nas novas tamén falaremos das escolas deportivas de verán da Pobra. A programación inclúe actividades como fútbol, pilates ou bailes latinos, por exemplo. Logo, botamos unha ollada a esta proposta. E con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Os dous tripulantes do pesqueiro Pegal con base en Ribeira foron rescatados ilesos esta mañá despois de que o barco afundise a 6 millas de Cabo Corrubedo. Pasadas as 9 da mañá, o armador emitía un sinal de socorro despois de que a embarcación sufrira unha vía de auga. Ante a imposibilidade de achique e o risco inminente de que fose a pique, os dous tripulantes saltaron o bote salvavidas. Foron rescatados por un pesqueiro do Grove que faenaba na zona o día de Reyes, que deu aviso a salvamento marítimo. A Salvamar Regulus desplazouse a tal lugar para recoller os tripulantes e trasladalos a porto. Continúa a vaga de roubos en Ribeira. Desta volta, os amigos do Alleo accederon ao interior da tenda de complementos Xade, emprazada na céntrica Rúa de Galicia. O modus operandi foi idéntico dos últimos roubos rexistrados a pasada semana nunha tenda de deportes e nunha perruquería. Utilizaron a tapa dun sumidoiro para romper o cristal de entrada, causando importantes estragos, ademais das perdas da mercadoría sustraída, principalmente reloxos de marca. Este roubo prodúcese tras a posta en liberdade do presunto autor dos anteriores sucesos, o que está a provocar certa alarma social e un gran malestar entre os empresarios e propietarios dos negocios que reclaman máis seguridade. Falando de seguridade, a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, presidiu esta mañá xunto ao alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, a reunión da Xunta Local de Seguridade. Nesta xuntanza analizáronse os datos relativos ás medidas de seguridade cidadá no municipio e abordouse tamén os distintos dispositivos especiais de cara ao inicio da tempada estival. O Salón de Plenos acollía esta mañá a reunión da Xunta Local de Seguridade. Como é costume, estivo presidida pola subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, e o alcalde, Julián Bustelo. Nela tomaron parte tamén representantes das forzas e corpos de seguridade do Estado, ademais da Policía Local. A finalidade desta xuntanza era facer balance anual e analizar os índices de delincuencia en Rianxo, cuxa tasa de criminalidade se sitúa en 23 delitos por cada 1000 habitantes,
por debaixo da media a nivel provincial, autonómica e mesmo nacional. Temos uns bons datos de seguridade en Rianxo, de feito a tasa de criminalidade está por debaixo, moi por debaixo, tanto da tasa provincial como da tasa autonómica e, por suposto, da tasa estatal. En ese sentido, eu creo que isto é froito da boa colaboración existente entre a Garda Civil e a Policía Local en todos os ámbitos, non? Pola contra, si se observa, como no resto de concellos da provincia, un incremento no número de ciberdelitos. Isto é un fenómeno global que tratamos de artellar no ámbito local. E como podemos facelo no ámbito local? Pois no ámbito local o que estamos a facer fundamentalmente é traballo de prevención, concienciación e formación. O alcalde Julián Bustelo aproveitou a reunión para planificar e coordinar tamén todas aquelas accións que teñen que ver con todos os dispositivos de cara á temporada estival. Más ou menos nesta época do ano empezamos a xeira de distintas festas, ben parroquiais, ben de outra índole, que pola súa incidencia, dando o punto de vista de da afluencia de poboación, nos supón que teñamos que estar moi pendentes do aspecto da seguridade. En ese sentido, a pesar de ter os nosos dispositivos propios de policía local e demais, a cooperación, a colaboración con outras forzas e corpos de seguridade do Estado é fundamental para que todo saia ben e para que a seguridade sexa o fundamental, non? Na xuntanza, a subdelegada destacou tamén que Rianxo é un dos 28 municipios da provincia adheridos ao sistema Bioxen, a través do cal as forzas e corpos de seguridade fan un seguimento diario a máis de 2.600 casos de violencia de xénero en toda a provincia da Coruña, dos que Rianxo ten 22. A Policía Local de Pontevedra estrea unha nova ferramenta. Trátase dun dron equipado con 3 cámaras que se empregará fundamentalmente en accidentes, emerxencias e na vixilancia dos grandes eventos. De feito, a intención é estrear este novo equipamento no marco do dispositivo do Multisport de Triatlón de finais deste mes. Este novo dron incorpórase á Policía Local de Pontevedra. Trátase dun equipamento que permitirá aos axentes obter información en tempo real, tanto en situacións de emerxencia como en grandes eventos. Que pode axudar moito no día a día da Policía Local en accidentes de tráfico, por exemplo, che permite traballar sin necesidade de influir ou molestar no tráfico e poder conducir os servizos de emerxencia ou ver, incluso avaliar a posteriori como foi reconstruir o propio accidente, que tamén é de moita utilidade para nós, para colaborar cos servizos de emerxencia en catástrofes naturais, grandes incendios, en colaboración tamén co dron que temos en bombeiros, inundacións. O dron supuxo un investimento duns 15.000 euros. Está equipado con 3 cámaras con 3 sensores diferentes que permiten a visión normal, a cámara térmica e 2 modos de visión nocturna. Tamén un telémetro láser que permite tomar medidas ou medir distancias. Pode axudar en búsqueda e rescate porque ten cámara térmica e infravermellos co cal de noite podese traballar moi ben con el e poder encontrar dende xente desaparecida hasta accidentados, emerxencias, porque, me explicaban agora que a visión é espectacular de noite e facilita moito en zonas, con pouca visibilidade ou con pouca accesibilidade, que é outro dos puntos importantes. A estrea desta nova ferramenta da Policía Local será no marco do Multisport de Triatlón que se celebrará na cidade entre o 20 e o 29 de xuño. Permitirá, explican, completar todo o dispositivo posto en marcha. Vainos a permitir, facer un seguimento en tempo real de como se está desenvolvendo a proba, primeiro para a propia coordinación do evento en canto a mobilidade ou en canto a cambios que se poden ir tomando con carácter previo, ou se hai movimentos anómalos ou se hai algunha aglomeración, poder facer cambios in situ ou con anterioridade para a propia coordinación, pero no propio desenvolvemento da proba vainos a permitir seguir en tempo real as imaxes das carreiras. Estamos ahora cas probas e mirando os puntos onde temos que colocar o observador ou o propio piloto que o manexa para que nos dé a mellor visión posible. Estamos ahora con esa programación, pero empezará no triatlón. O dron pesa ao redor de 1.200 gramos e pode afastarse ata 2 kilómetros do piloto. A autonomía de voo é de 45 minutos. Inicialmente serán 5 os axentes que recibirán formación para pilotalo, aínda que a intención é capacitar a 20 policías locais para o seu manexo.
Este novo dron incorpórase á Policía Local de Pontevedra. Trátase dun equipamento que permitirá aos axentes obter información en tempo real, tanto en situacións de emerxencia como en grandes eventos. Que pode axudar moito no día a día da Policía Local en accidentes de tráfico, por exemplo, che permite traballar sin necesidade de influir ou molestar no tráfico e poder conducir os servizos de emerxencia ou ver, incluso avaliar a posteriori como foi reconstruir o propio accidente, que tamén é de moita utilidade para nós, para colaborar cos servizos de emerxencia en catástrofes naturais, grandes incendios, en colaboración tamén co dron que temos en bombeiros, inundacións. O dron supuxo un investimento duns 15.000 euros. Está equipado con 3 cámaras con 3 sensores diferentes que permiten a visión normal, a cámara térmica e 2 modos de visión nocturna. Tamén un telémetro láser que permite tomar medidas ou medir distancias. Pode axudar en búsqueda e rescate porque ten cámara térmica e infravermellos, co cal de noite podese traballar moi ben con el e poder encontrar dende xente desaparecida hasta accidentados, emerxencias, porque, me explicaban agora que a visión é espectacular de noite e facilita moito en zonas, con pouca visibilidade ou con pouca accesibilidade, que é outro dos puntos importantes. A estrea desta nova ferramenta da Policía Local será no marco do Multisport de Triatlón que se celebrará na cidade entre o 20 e o 29 de xuño. Permitirá, explican, completar todo o dispositivo posto en marcha. Vainos a permitir, facer un seguimento en tempo real de como se está desenvolvendo a proba, primeiro para a propia coordinación do evento en canto a mobilidade ou en canto a cambios que se poden ir tomando con carácter previo, ou se hai movimentos anómalos ou se hai algunha aglomeración, poder facer cambios in situ ou con anterioridade para a propia coordinación, pero no propio desenvolvemento da proba vainos a permitir seguir en tempo real as imaxes. Continúa a recollida de sinaturas do BNG para que Sanidade non leve este verán para Sanxenxo a ambulancia medicalizada do Hospital do Salnés. Os nacionalistas, xunto con persoal de emerxencias, estiveron hoxe buscando apoios en Caldas. Advirten que esta vila e a súa contorna veríanse gravemente afectadas por esta medida, que quedarían desprotexidas para atender situacións nas que o tempo sexa vital. Defenden que Sanxenxo e o Grove conten con outra unidade medicalizada sen que o resto de municipios vexan empeorado o servizo. O BNG, xunto con persoal sanitario, continúa coa súa campaña para evitar que, como todos os veráns, a ambulancia medicalizada do Hospital do Salnés vaya para Sanxenxo. Reclaman unha propia para ese municipio e o Grove. Hoxe os nacionalistas levaron esta reivindicación a Caldas. A vila e a súa contorna veríanse, din, moi prexudicadas. A poboación queda desprotexida ante unha cuestión tan común e tan desgraciada como pode ser un infarto. Temos que esperar moitísimo máis tempo a que veña un helicóptero dende Santiago, cando teríamos a posibilidade de ter unha ambulancia medicalizada a escasos 8 minutos de Caldas de Reis no Hospital do Salnés, que é prácticamente situado no límite municipal. O persoal de emerxencias reivindica unha segunda unidade medicalizada para Sanxenxo e explica que manter outra no hospital pode ser clave para salvar vidas. Poñen como exemplo un caso que ocorreu hoxe mesmo a primeira hora. A ambulancia medicalizada do Salnés tivo que vir aquí ao PAC, que está aquí ao lado nosa. Dende o Hospital do Salnés ao PAC, unha patoloxía tempo dependente, que o tempo é fundamental, tarda sobre 8 minutos. Se vamos para Sanxenxo, xa non é que tarde 40 ou 35 ou 40 minutos, é que xa non é efectiva, porque as patoloxías tempo dependentes, unha vez que pasa un tempo, xa non son efectivas, entonces non podería vir a ambulancia medicalizada. Dende o BNG salientan a boa acollida que está a ter esta campaña de recollida de sinaturas que están a desenvolver por toda a contorna. Personalmente, nas veces nas que estiven, absolutamente ninguén que dixera que non quería asinar, pero ninguén. É dicir, con eso creo que o digo todo, non? Como digo, o conselleiro dixo que a decisión non está tomada, pois a decisión só pode ser a que demandamos en estas recollidas de sinaturas. Si o Partido Popular ten algunha creencia pola saúde e a vida da veciñanza do Salnés e de concellos como Caldas, Cuntis ou Catoira, que tamén é unha das grandes prexudicadas. Logo de procurar apoios este luns en Caldas, este martes volverán a Vilagarcía para recoller sinaturas na Praza de Abastos.
Seguimos con outros asuntos. A Xunta de Galicia actuará este ano en 2 centros educativos do concello de Vilanova de Arousa. Trátase dos colexios de San Roque e o de Sestelo Baión. No primeiro, a intervención diríxese a dotar a ese centro dun novo comedor. No segundo, habilitarase un espazo multifuncional cuberto para usalo como patio e como zona para educación física. O orzamento destes 2 proxectos ascende a 800.000 euros. Neste momento temos 2 obras abertas no Concello de Vilanova, 2 obras que xa están iniciadas, xa se está traballando nas mesmas, e estamos a falar aproximadamente dun investimento en torno a 800.000 euros e desexamos pois que estén as 2 rapidamente rematadas para darlle o mellor servicio tanto aos alumnos como ás familias e, por suposto, tamén aos profesores damos colexios. Motivo para estar agradecidos de que se cuente con la sensibilidad de fijar población en los colegios del rural y de conseguir con ello que no mueran nuestras parroquias, ¿no? Que es una preocupación muy grande que tenemos del concello. Las 2 cosas van parejas, son 2 obras importantes y son 2 obras que van a permitir decir que los colegios de Vilanova pues están a la altura de las circunstancias. No caso do Colexio de San Roque, a obra está axudicada por máis de 165.000 euros. Consiste na reforma interior de 3 vivendas de mestres que actualmente están en desuso para dotar o centro dun novo comedor. Tamén se construirán 2 novos aseos para os usuarios do futuro comedor e 2 despachos. Ademais, mellorarase o illamento térmico. A superficie a reformar é de algo máis de 200 metros cadrados. O prazo de execución das obras é de 5 meses e xa arrancaron os primeiros traballos. En canto á actuación no Colexio de Sestelo Baión, conta cun orzamento de 630.000 euros para construir un espazo multifuncional cuberto para o seu uso como patio nos días de chuvia e como aula de educación física. O prazo de execución é tamén de 5 meses. E máis obras, o Concello de Noia inviste 230.000 euros na mellora da rúa de Vista Fermosa ao Cruceiro de Barro. Ademais da nova pavimentación e mellora da accesibilidade, procederase á renovación das canalizacións de auga e saneamento. Noia avanza na posta a punto das principais vías do casco urbano. Unha das actuacións máis importantes é a que se está a desenvolver en Vista Fermosa, na rúa que conecta co Cruceiro de Barro. Neste momento estánse levando a cabo unha serie de investimentos salientables, tanto en zonas rurais como en zonas da contorna urbana. Acaba de empezar fai uns días a obra de pavimentación e mellora do treito dende o vial de Vista Fermosa hacia o Cruceiro de Barro, unha actuación que supón unha mellora da pavimentación, mellora da accesibilidade, construción de beirarrúas, colocación de canalizacións, mellora tamén do sistema de abastecemento de agua nesa zona e que supón un investimento en torno aos 230.000 euros que vai a supoñer unha transformación importante e que ademais vai a permitir organizar nesa zona o estacionamento e un doble sentido de circulación, un sentido de circulación de entrada hacia o Cruceiro de Barro e outro vial de saída, configurando como unha especie de isleta central hacia Labarta ou hacia Vista Fermosa. Esta actuación longamente demandada polos veciños vense sumar a xa cometidas na zona de Labarta ou na Rúa da Igrexa en Santa Cristina. Terán continuidade con outras obras de pavimentación e mellora da sinalización previstas nas rúas Pontevedra Brasil en San Lázaro, que darán comezo próximamente. É un investimento que ven sendo demandado por parte dos veciños desa zona dende fai tempo e que completaría as actuacións de pavimentación que levamos a cabo no barrio de Labarta recientemente ou outras actuacións que se desenvolveron en zonas próximas como é a subida á Rúa Igrexa na parroquia de Santa Cristina e que van permitindo que pouco a pouco se vaya mellorando tanto a pavimentación como o pintado, sinalización viaria de distintas zonas da contorna urbana. Van a empezarse tamén próximamente as obras para pavimentación da Rúa Pontevedra e tamén da Rúa Brasil en San Lázaro, de tal maneira que dúas das zonas que tiñan un aspecto deteriorado e degradado no seu tanto no pavimento como na necesidade de actuar na mellora da accesibilidade, pois vanse a ver melloradas con estas actuacións. E a volta da publicidade falamos da lanzada na historia, unha nova iniciativa para poñer en valor o rico pasado deste enclave.
Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Tras a presentación da súa primeira guía e do catálogo de peregrinacións marítimas, o camiño da ría de Muros e Noia continúa cunha nova estrea editorial. Trátase dun libro sobre a peregrinación do navegante Pietro Querini, que realizou en 1431 dende Muros ata Compostela. Esta publicación é froito dun arduo traballo de investigación desenvolvido polos arqueólogos Mario César Vila e Sofía Vaqueira, o historiador Anxo Rodríguez, o urbanista Javier González Arguindei e os arquitectos Marcial Rodríguez, Alberto Redondo e José Valladares. A publicación editada pola Asociación de Concellos da Ría de Muros e Noia presentarase este martes no Museo das Peregrinacións de Santiago. Editouse en 3 idiomas, en galego, en italiano e en inglés, co obxectivo de reforzar a candidatura da Vía Querinísima a itinerario cultural europeo. O Concello de Ribeira oferta este verán unha nova actividade audiovisual para a mocidade. Trátase do Obradoiro de Creación Sen Filtros que se vai desenvolver a partir do 28 deste mes na Casa da Xuventude. Os mozos de Ribeira contarán ao longo deste verán cunha maior oferta formativa e de lecer. A Concellería de Mocidade porá en marcha o Obradoiro de Creación Audiovisual Sen Filtros, cun temario do máis variado, que abordará dende a creación de historias ou a grabación de pezas ata o deseño a través de aplicacións como Canva ou a creación de efectos sonoros en estudo. Vai haber unha xornada que vai estar inspirada en creación de historias, que sepan o que é un guión, como teñen que leválo a cabo. Bueno, ao final están todo o día cos teléfonos móviles e con cousiñas digitais alrededor, e o audiovisual non só eso, en plan tamén é darlle a cabeza, romperse a cabeza e cos recursos que temos ser quen de contar unha historia en imaxes, entón creo que é necesario. Vai haber unha parte dedicada ao mundo sonoro, tanto unha xornada dedicada á radio, podcast e este tipo de contidos, e outra á creación e grabación de efectos sonoros en estudio. É o que se chama Foley, que é basicamente o que eu máis me dedico de todo isto, que é pois a creación de efectos sonoros en sala e como eles se van a matar a cabeza a buscar obxetos na súa casa cos que farían sons para poñer a unha escena audiovisual. A actividade dará comezo o 28 de xuño e desenvolverase todos os sábados pola mañá na Casa da Xuventude. Hai opción de asistir a todas as sesións ou só a algún dos obradoiros segundo a súa temática. Será polas mañás e iniciarás ese sábado 28 de xuño e son flexibles e son individuais, é dicir, vos podedes inscribirvos a unha actividade, imaginadevos, pois o 28 non podedes, pero podedes o 12 de xullo, que sería un día da xornada, pois inscribidevos para ese día e non pasa nada, vale? Colgaremos un cartaz desglosando todas as actividades, entón aí xa vedes, ao mellor tedes máis preferencia por unha, inscribidevos só nunha, ou se queredes empezar a ver que tal e logo xa non queredes seguir, pois tampouco pasa nada, vale? Simplemente contactar por correo electrónico polas redes sociais, preguntar un poquinho a actividades e se xa non tedes ningunha dúbida, pois inscribirvos, comezade, por exemplo, o primeiro día, o 28 de xuño, e se vos gusta seguir para diante, e se non hai ningún tipo de problema. As inscripcións xa se poden realizar de balde contactando co Departamento de Xuventude do Concello. Vai dirixido a mozos de 12 a 17 anos e non se requiren coñecementos previos. Sanxenxo organiza a Lanzada na Historia, un novo evento cultural que busca poñer en valor a tradición e rememorar parte da historia deste enclave. A cita vai ter lugar os días 20, 21 e 22 de xuño na contorna da Torre e na Esplanada, onde se celebran as festas patronais. A proposta inclúe actividades de temática medieval, cun mercado, xogos populares e representacións históricas. O ambiente festivo vai comezar xa o venres á tarde co mercado medieval e animación musical con os do Barro. Xa a noite será a quenda dos firrás e haberá tamén unha queimada. O sábado as actividades comezan a mañá co mercado medieval. Haberá tamén tiro con arco, xogos populares, unha loita medieval e as actuacións de Arroba de Viño e a banda do Sequío. A noite terá lugar unha recreación do ritual das 9 ondas. O domingo rematará a programación co mercado medieval e unha nova actuación de Arroba de Viño. Con esta festa, con este evento, tratamos de potenciar a historia, potenciar o patrimonio e potenciar as tradicións desta zona tan espectacular. Durante estes 3 días de festa, a Lanzada vaise converter nun escenario vivo da idade medieval. Imos a ter pois un mercado tradicional, música, xogos populares, xogos para todas as idades e representacións históricas. Faremos un mercado tradicional, faránse actividades, habrá xogo para rapaces, para maiores tamén, música
e representacións históricas, un pouquiño de todo. Sí, a representación das 9 olas na playa, como vemos facendo todos os anos, loitas medievales. Bueno, co verán xa petando na porta, arranca na provincia de Pontevedra a oferta festivaleira que animará os vindeiros meses. Hoxe presentáronse na capital os festivais patrocinados pola Deputación de Pontevedra baixo a marca Rías Baixas Fest. Son 6 eventos que funcionan como atractivos turísticos para a provincia. Repiten o Porta América en Portas, o Atlantic Fest e o Revenidas en Vilagarcía, o Son Rías en Bueu e o Sinsal en Redondela. Este ano, ademais, estrease no marco do Rías Baixas Fest o Underfest Xacobeo de Vigo. Dende a Deputación destacan a aposta por estas citas que este ano viron incrementado o seu patrocinio. Así pasouse dos 290.000 euros do 2024 aos 340.000 deste 2025. Na nosa contorna arrancará o calendario o Porta América na Azucreira de Portas os días 3 a 5 de xullo. Seguiralle tamén en xullo o Atlantic, que animará Vilagarcía, en concreto a Praia da Concha, dende o 18 ao 20 de xullo. Xa en setembro será a quenda dos Revenidas en Vilaxán, do 11 ao 14 de setembro. A provincia somos unha potencia natural, unha potencia turística, unha potencia cultural. E aquí é cando entran en escena pois estos 6 festivais que están baixo Rías Baixas Fest, e que nos convirte nunha referencia, porque aquí, se ano tras ano vemos como se incrementan os números de turismo, os festivais teñen gran parte de culpa. E cando digo culpa, no bo sentido, é dicir, é algo do que nos sentimos tremendamente orgullosos, por moito que nos reporta, porque, lóxicamente... O turismo de festivais medrou na Península Ibérica un 500% na última década, e os datos de facturación converteron a España no primeiro destino de turismo de festivais de todo o mundo, con preto de 600 millóns de euros. Así que, pois, nós estamos neste bo ritmo e temos unha inmensa oportunidade para seguir consolidándonos como destino de festivais. Que non dejéis de venir y que os empapéis del ADN de cada uno de los festivales, porque cada uno tiene una esencia, cada uno tiene una forma de disfrutarlo. Así que os esperamos en todos los festivales del Rías Baixas Fest. Es verdad que mucha gente a estas alturas de cómo funciona el escoger destinos, busca patrimonio, busca gastronomía y busca paisaje, que nosotros evidentemente lo tenemos, y a mayores es verdad que están buscando un destino que les aparte una programación cultural que pueda satisfacer sus gustos, y aquí tenemos gustos, o sea, tenemos proyectos para todos los gustos. Donde é algo único, donde neste caso 6 festivais da provincia de Pontevedra, cada un do seu pai e da súa nai, xuntámonos para facer unha unión que nos fai máis fortes duns eventos que son únicos, destacando un modelo Rías Baixas de facer festivais. E do Rías Baixas Fest o Solifesti de Meis. A chuvia de unha tregua e o Mosteiro puido gozar o pasado venres pola tarde desta cita solidaria, o Solifesti, impulsado dende o Colexio do Mosteiro dende hai xa 7 anos, que despregou toda a súa programación no campo da feira. Houbo obradoiros de educación ambiental, a actuación do grupo de rock Rompe Calaveras, o artista exalumno Totem e o grupo vigués Rock and Roll, que encheu a tarde de versións para todos os públicos. Desta volta, a recadación do Solifesti destinarase ao colectivo ecoloxista do Salnés, Limpia Arousa e o Banco de Alimentos de Meis. Ribadumia despídese dunha multitudinaria festa do tinto do Salnés. Esta 52 edición puxo onte a noite o seu broche final coa actuación da Orquestra Panorama e unha sesión de fogos artificiais. A xornada principal foi a do sábado coa investidura dos novos valedores. Este ano foron 9 as persoas que prestaron xuramento. A continuación tivo lugar outro dos actos máis agardados coa cata final. Na categoría de viño de Barrantes, o primeiro premio foi para Víctor Manuel Oubiña. No caso dos autóctonos, o ouro foi para Carmelo
Carmelo Vieites. A programación completouse durante todas as xornadas desta festa con multitude de propostas musicais, con actuacións de grupos e bandas tradicionais, concertos como os da Roda ou Broken Pitch e distintas orquestras. Xunto coa Panorama pasaron tamén estes días por Ribadumia, Capitol, Cubo, Os Satélites e Olympus. Entre tanta ledicia, a festa do tinto deste ano tamén nos deixa unha triste nova, o falecemento dun cociñeiro que estaba a traballar no xantar de confraternidade do sábado. O varón tiña 51 anos e era empregado da polbeira Aurora. Os feitos tiveron lugar ao redor das 3 da tarde, xa a piques de comezar o xantar no que se deron cita un milleiro de persoas. Todo apunta a que o cociñeiro sufriu un infarto. Ata o recinto desplazáronse varias ambulancias, pero os efectivos sanitarios nada puideron facer por salvarlle a vida. Ante esta triste nova, xusto antes do inicio do xantar, gardouse un sentido minuto de silencio na súa lembranza, unha homenaxe que rematou cun longo aplauso de 5 minutos. Dende o Concello trasladaron o seu pesar á súa familia e tamén á súa empresa. Os seus compañeiros, a pesar do difícil momento que estaban a atravesar, traballaron a arreo para rematar o servizo tal e como estaba previsto. Ciclismo e viticultura irán da man na primeira edición do Roteiro en bicicleta entre viñedos. A actividade vai ter lugar o 5 de xullo. Trátase dunha proposta de balde organizada polo Club Ciclista Cambados en colaboración co Concello. A actividade conta cun percorrido duns 25 km nos que se van visitar distintas partes do municipio onde o viño, a paisaxe e as adegas van ser os protagonistas. No percorrido haberá unha parada nun viñedo e outra nunha adega onde tamén haberá unha degustación. As persoas que se queiran inscribir tan só terán que presentarse un cuarto de hora antes do inicio da ruta, que está prevista para as 11 da mañá. Esta proposta coincide ademais co Gran Premio Ciclista do Albariño, que tamén se vai celebrar nesa xornada. Faremos unha ruta pola ruta Sarmiento, parando pola zona de Castrelo, vindo hacia Vilariño e collendo outra vez o litoral de Tragove para rematar a proba en Fefiñáns. Xa digo, a inscripción basicamente será in situ, aberta para todo o mundo, sin ritmo competitivo, aproximadamente 25 kilómetros. Este evento é precioso, é moi bonito, vamos a ver todos os recursos naturales, paisaxísticos, enoturísticos, a ruta Padre Sarmiento que vai toda por orilla mar e, polo tanto, animar a toda a veciñanza a que ese día, ese 5 de xullo, ás 11 da mañá, un cuarto de hora antes, na Alameda de Santo Tomé, pois que veñan coa familia, cos nenos, vai ser un recorrido, como decían antes, de paseo, non é competitivo. E o Concello da Pobra inicia o período para as escolas deportivas, contará con actividades como fútbol, pilates ou bailes latinos, entre outros. A Pobra estreou o seu programa de actividades deportivas do verán. Están dirixidas a todo tipo de público, tanto menores de 16 anos como adultos de terceira idade. Un repertorio bastante variado, a parte das actividades que xa se veñen dando habitualmente, sempre se intenta meter algunha máis. Por exemplo, este ano temos como novedade fútbol, que xa se veu facendo durante o largo do ano, tuvo bastante boa acollida, pero bueno, seguimos mantendo as que normalmente vimos mantendo, como son pilates, as camiñadas, as xinas e mantemento, temos bailes latinos que tamén incrementamos este ano, depois tamén as escolas, digamos, dos propios clubs que fan en verán. O prazo de prescripción comeza o xoves 12 de xuño. O número de plazas dependerá da escola deportiva, pero roldarán as 20 por actividade. O prezo oscilará entre os 20 e 30 euros para os 2 meses e será gratuita para a terceira idade. Primeiro temos as escolas deportivas ou disciplinas para cativos, para menores de 16 anos, que teríamos actividades de fútbol praia, fútbol sala, tenis, patinaxe, baloncesto, temos un campus de atletismo e un campus de fútbol base, actividade de remo, volei praia, xadrez, artes marciais e tiro con arco. Todo ese abanico para menores de 16, despois para actividades de adultos, pois temos varios grupos de pilates, tanto no turno de mañán como no turno de tarde, temos camiñadas, estiramentos para adultos e tamén para, digamos, maiores, temos tamén a ximnasia e mantemento, tanto para adultos como para maiores, temos a actividade innovadora que este ano tivo moito éxito de full body, máis de baile, salsa e ritmo latino, e iso en canto a actividades para persoas adultas. Xa se pode facer a inscripción na Oficina de Deportes do Concello ou na páxina web a través dun formulario.
E o torneo internacional con Galsa de fútbol base celebrado na Pobra durante a última fin de semana de maio conseguiu recadar preto de 10.000 euros. Serán entregados á Fundación Aladina, que traballa con nenos pacientes de cancro e as súas familias. 9.250 euros. Esta foi a contía recadada no torneo solidario con Galsa de fútbol base, que se destinarán íntegramente á Fundación Aladina. O seu organizador Julio Mariño realizaba esta mañá a entrega simbólica do cheque, que servirá para financiar parte da Casa Aladina que a Fundación ten proxectada en Madrid para apoiar os nenos con cancro e as súas familias. Este año, pues, vamos a dar a la entrega a la Fundación Aladina pues de 9.250 euros, que es una cantidad muy buena y lo que está claro, no vale decir, el año pasado fueron 500 euros más, no, el nivel de vida también sube, hubo ahí unos pequeños desajustes de que una noche extra por un equipo que no llegó a tiempo y tuve que hacer números a la 1 de la mañana para meterlos en otro hotel. Y bueno, pues la recaudación pues es una buena recaudación y que va a ayudar a ser parte de la construcción de esta Casa Aladina que están llevando a cabo el proyecto estrella de la Fundación Aladina, que consiste en la ciudad de Madrid pues como una macrourbanización donde van a tratar a niños y enfermos de cáncer, a llevar sus terapias y que tengan un sitio más apropiado. Entre os numerosos patrocinadores que fixeron posible esta elevada recadación, destaca Con Galsa, decidida a seguir apostando por este torneo, que conxuga dous dos principais valores da empresa, a solidariedade e a promoción do deporte base. Nosotros este torneo es algo que va mucho más allá del fútbol, ¿no? Nos encanta el componente solidario. Para nosotros es muy importante apoyar, bueno, y creo que todos lo sabéis, apoyar el deporte de toda la comarca del Barbanza, sobre todo el deporte base, porque nosotros somos moi de deporte, pero apoyamos el que es moi nuestro. O Concello da Pobra ofreceu tamén a súa colaboración para seguir sendo sede desta competición, que vai máis aló dun simple evento deportivo polo seu forte compromiso social. Este torneo é todo un exemplo de compromiso social. A verdade é que vaya toda a recadación á Fundación Aladina, pois é algo que a min xa non xa desde o punto de vista institucional como representante do Concello, senón a nivel persoal, é algo que me satisfai moito. En isto evidentemente ten moito que ver a labor de Julio Mariño, que, como dicía antes, sempre se implicou en este tema, especialmente con esta fundación, non? Pois así con esta boa nova rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.